O alcalde de Porto do Son, Luís Soujo, aclarou esta mañá varios aspectos relativos ás obras de saneamento que se están realizando, dada a alerta xerada nalgunha parroquia do municipio. O sábado celebrouse en xuño unha asemblea veciñal convocada pola Asociación Local Xartaxas para tratar as obras de saneamento que se están executando. Os veciños mantiveron diversas conversacións con representantes do Concello, sinalando que teñen dúbidas con respecto á actuación de saneamento, principalmente sobre o estado dos colectores. Sobre este mesmo tema falou esta mañá o alcalde sonense Luís Soujo. O rexedor sinalou que aclarouselles as dúbidas dende o comezo e os traballos que se ian a cometer e cree ademais que dende a asociación estás intentando enganar aos veciños. Viñeron por aquí esta asociación, estuveron aquí xa 2 veces, tamén se aclarou todo tipo de dúdas que tiñan e eles iban a trasladar iso aos veciños dali de Xuño. Cousa que non me está gustando porque creo que se está trasladando aos propios veciños non toda a verdade. Quer dizer, non lle están trasladando a información que deben trasladar. E creo que iso están confundindo. Están confundindo os propios veciños, están creando dudas sobre o costo do saneamento, incluso están dicindo que a propia depuradora que non vai a funcionar. Vamos a ver. Eso non vou dicir eu, nin o di ninguén que vai a funcionar ou que non vai a funcionar. A depuradora é que xa está funcionando, está depurando. Cousa que antes estaba indo, pois xa todo o que é as casas, porque había viviendas que estaban conectadas xa ao colector e iba xa a cañón libre, iba ao mar. Oujo indicou que Augas de Galicia afirmou que está depurando correctamente e puxo en dúbida que estas afirmacións por parte da asociación teñan que ver coa chegada das eleccións. Pola mesma banda, indicou que calqueira veciño que teña dúbidas sobre as actuacións pode falar co Concello para solucionalas. E xa non dicimos nós como Concello de Porto do Son, é que o di Augas de Galicia. Ali están os técnicos de Augas de Galicia continuamente vigilando e tomando tomas. Entonces, eu o que lle pido a esta asociación que non confunda os veciños. E se algún veciño, e aquí o digo públicamente, se algún veciño ten algunha dúda, xa non é cuestión de que se acerque aquí ao Ayuntamento, que incluso nós vamos ali á súa vivienda, á súa casa e aclaramos os temas. O que non podemos é largar información por largar. Eu espero que isto non sea porque ven aí unha campaña, que estamos nunha campaña electoral e unhas eleccións, porque só faltaría porque aí incluso me molestaría, non? Indicou que o prezo para a conexión da rede é de 416 euros por vivenda e que xa se lles trasladou a veciñanza nas reunións parroquiais mantidas. Estamos facendo unha grandísima inversión, porque moitas veces din que ao mellor a conexión é cara que vale 416 euros. É o coste 416 euros para cada veciño. Que facemos? O coste do colector general asume o Concello, con cargo a un POS, a depuradora asume unha Augas de Galicia, que invertimos ali máis de €500.000, eso non lle repercutimos aos veciños, o que se lle repercute aos veciños é desde o colector general hasta a súa vivienda. Claro, hai unha vivienda que ao mellor está a 20 metros e outra vivienda está a 1 metro. Que fixemos? Pois dividir o coste das conexións entre todos. Dixemos, oye, pois, imagínate, pois ten 1.000 euros. Dicimos, pois 50 veciños, dividímosle e tocalle cada un 416 euros. Por último, tamén quixo aclarar que trasladáronselle varias facilidades, como a de fraccionar o pago, e chamou ademais a solidariedade e a responsabilidade co medio ambiente. Que non se me pode dicir que son 416 euros caro. Que lle dixemos na reunión? Que incluso se a alguén tiña algún problema pagar todos xuntos 416 euros, que os pode pagar a plazos. Pode dicir, oye, pois eu quero pagar en 2 anos, ou en 3, ou pagalo cando poda. Deronse facilidades. Fraccionar o pago e pagar como e cando queiras. E despois ten un coste de 3,30 céntimos de euro ao trimestre. 3 euros con 30 céntimos de euro trimestre, que son, ao final de ano, sobre uns 15 euros.